Por cuarto ano consecutivo, a Praza de España acolle a Feira Gastromar. A cita gastronómica está promovida pola Asociación de Empresarios en colaboración coas confrarías de Ribeira e Aguiño, a Asociación de Praceiras e a Cooperativa de Armadores, co apoio tamén da Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o propio Concello. Esta mañá tiña lugar a súa inauguración oficial, coa presenza de numerosas autoridades, entre as que se atopaba a conselleira do Mar, Marta Villaverde. O obxectivo da feira non é outro que poñer en valor e dar a coñecer os nosos peixes e mariscos, promovendo de paso o seu consumo. Para nós é un orgullo poder seguir poñendo en este sentido, como apostamos todos os anos a Ribeira no mapa, seguir promocionando o que é o tema do peixe e do lirio, igual que a navalla, igual que os mariscos que temos aquí na nosa comarca, non? Este Gastromar de Ribeira, no que a Deputación da Coruña xa participou o ano pasado, encaixa coa campaña turística e gastronómica A Paisaxe que Sabe, porque celebra eso, a idoneidade da comarca e da provincia e promove produtos e gastronomía locais, dinamizando con eso a actividade comercial, turística, cultural e de ocio. Estes días imos a disfrutar dun festival moi completo, un festival pois que é froito da boa relación da localidade co mar e gracias tamén pois á gran colaboración coa comunidade local e tamén á implicación do comercio e da restauración local con este evento. Por iso nos congratulamos desde a Consellería da nosa colaboración coa Asociación de Empresarios de Ribeira e con todas as entidades que ano tras ano pois fan posible esta festa. Polo tanto, grazas tamén á Sociedade Cooperativa Galega do Mar de Santa Uxía, grazas tamén ás confradías de pescadores de San Pedro de Ribeira e de Carreira e Aguiño, grazas tamén á Asociación da Praza de Abastos e tamén aos locais de restauración e hostelería. Son axentes todos eles locais implicados neste evento e que creemos fundamental para poder sacar proxectos deste tipo adiante. A celebración deste evento, como o Gastromar, supón a valorización dun produto que é sublime. Sabemos que Ribeira ten grandes produtos que saen do noso mar e temos que poñelos en valor. Durante estes días vanse poder degustar nestas mesas e nestas cadeiras pois diferentes produtos, ben sexa marisco, como por exemplo a navalla, a ameixa, pero tamén peixes que saen do noso mar, como por exemplo o lirio de Ribeira. A feira prolongarase durante toda a fin de semana, cun amplo e variado programa de actividades que incluirán, ademais das degustacións de peixes e mariscos, como é o caso das ameixas, as navallas ou o lirio, show cookings e obradoiros para nenos e familias.